Ribeira vestirase de verde este sábado coa andaina solidaria da Asociación Española contra o Cancro. A camiñada arrancará ás 6 da tarde, pero haberá actividades dende o mediodía nesta xornada pensada para recadar fondos para a investigación. Ribeira marchará contra o cancro por quinto ano vindeiro a 16 de maio. A Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro, en colaboración co Concello de Ribeira, impulsa esta actividade unha vez máis co obxectivo de seguir cadando fondos para a investigación desta doenza. Una oportunidad para caminar juntos, por quienes están luchando contra esta enfermedad. Por sus familias, como he dicho muchas veces, también hay la persona enferma, pero también hay el entorno, por las familias, por los que nos acompañan, y también para seguir de alguna manera con este tipo de actuaciones impulsando la investigación, ¿no? Que es fundamental para alcanzar ese objetivo que compartimos y hemos dicho en otras ruedas de prensa, seguir aumentando esa tasa de supervivencia y ofreciendo esa esperanza. Por eso, desde aquí, desde el Gobierno municipal, en esta colaboración que hace con la Asociación contra el Cáncer, queremos aprovechar para animar a todos, a los vecinos y vecinas, para seguir sumándose. A andaina constará de 5 km, será unha cita especial, xa que é a derradeira andaina solidaria que a asociación impulsa en Ribeira para realizar só anualmente a de Aguiño. Nesta ocasión, a entidade homenaxará a Asociación de Veciños de Carreira polo seu apoio en xeral a todas as actividades deportivas que se impulsan no municipio. A nosa gratitude e a nosa homenaxe nesta andaina do día 16 de maio. Vamos a empezar ás 12 da mañán na Praza do Concello, estaremos todo o día, todo o mundo pode facer ali a súa inscripción, aínda que previamente tamén se poden facer ou no noso centro sociosanitario da Rúa Estatuto ou en algunhas mesas que estamos poñendo tamén polas rúas. Se non o mesmo día, a partir das 12 da mañán estamos ali para poder facer esas inscripcións. E xa empezaremos con unha demostración de Kempo a cargo do noso xa colaborador eterno e amigo José Cardalda. Ás 5 da tarde estará o grupo de Zuma de Mimarte para ir quentando motores e ás 6 arrancará a andaina solidaria. Iremos hacia Coroso por comprobar que unha ruta totalmente adaptada. Pode participar calquera persoa, este en silla de rodas ou teña algún tipo de problema de mobilidade, porque é un itinerario totalmente adaptado. Para os máis, faremos unha parada ali no aparcamento de Coroso para facer un par de lecturas e logo faremos ali un pequeno descanso, mentras o grupo máis avanzado e que quer facer un pouco máis de exercicio continuará anta Insuela para poder ver tamén algún punto de interés. O regreso á Praza do Concello haberá diferentes sorteos, ademais de homenaxe aos veciños de Carreira. Estará disponible o dorsal cero e a inscripción terá un custe de 5 euros, máis outros 5 para ter a camiseta. Carreira anunciou a súa despedida como presidenta da entidade, posto que ocupará ata xullo. Son 28 anos na loita contra o cancro en Ribeira, 12 os primeiros como secretaria e estos 12 últimos como presidenta, e que tamén preciso un descanso persoal e que ademais me parece que as cousas deben de continuar e creo que na miña compañeira Susi, que vai a ser o meu relevo, pois xunto con a maioría da xunta directiva, moitas delas van a quedar tamén, outras pois aproveitan para tamén tomar un descanso. Creo que van a seguir facendo un traballo maravilloso e que non podemos estar en mellores mans. Antes da súa despedida como presidenta, queda por desenvolverse esta andaina solidaria na que hai xa máis de 100 inscritos. Tamén porán á venda produtos de merchandising para recadar máis fondos para a investigación.